A Consellería de Sanidade activará en xullo un código para reducir a mortandade por traumatismo grave. Incluiránse pacientes pediátricos e con el búscase actuar de xeito máis rápido e coordinado ante estas urxencias. Sanidade estrea o 15 de xullo un novo protocolo para reducir a mortandade por traumatismos graves en urxencias. Con el búscase actuar de forma máis rápida e coordinada para garantir unha maior efectividade na intervención. Preto de 3.000 persoas sofren estes accidentes cada ano, unha causa frecuente de mortandade nos menores de 45 anos. Estimamos que cada ano este protocolo pode activarse alrededor de 3.000 veces. Así pois, desde o vindeiro mes, Galicia contará co único código trauma grave que integra nun mesmo protocolo perfis específicos para nenos e adultos. A pesar de que comunidades como Navarra ou Cataluña incluyen protocolos para atención pediátrica ao trauma grave, o certo é que o galego é o único que contempla os dous perfis nun único documento, nun único protocolo. Cando comparecí no Parlamento para definir as liñas estratégicas desta Consellería, xa vai un ano, fixei como objetivo acadar unha maior interacción entre a atención primaria, a atención hospitalaria, sempre contando con a interacción co 061. Neste sentido, o novo protocolo busca actuar máis rápido e dunha forma máis coordinada para aumentar esta efectividade. Nel implícanse todos os niveis asistenciais, xa que o novo programa inclúe o procedimento que se debe seguir para chegar ao hospital con todo previsto para unha intervención necesaria. Galicia dótase do Código Trauma Grave para mellorar a atención urxente a preto de 3.000 pacientes que cada ano sofren algunha destas lesións. Con este documento, a sanidade galega volve a situarse á vanguarda. Non só porque se dota xa do que é o sexto código para abordar patoloxías tempo-dependentes, para atención específica e protocolizada de determinadas lesións. Este código trauma grave súmase a outros 5 procesos que xa tiñamos en funcionamento: código de infarto agudo do miocárdico, código ictus, código sepse, código anafilaxe e código socardosénico. Tamén é o primeiro código asistencial de Galicia que inclúe ao paciente pediátrico, algo moi importante, xa que os nenos teñen diferenzas anatómicas e fisiolóxicas que levan a patróns de lesións únicos. Todos os códigos que acabo de mencionar están pensados para pacientes adultos.